Bueno, pois, boa tarde. Gracias por achegarvos, a xente que non se puidan achegar, espero que puedan seguilo razonablemente ben online. Bueno, eu levo tanto tempo falando de LaTeX así de vez en cando e gracias á xente de GPUL, pois, falándoos aos que pasades por aquí por estas aulas nalgún momento ou outro, que sempre teño que facer un esforzo extra para lembrar que hai xente que aínda non usa LaTeX prácticamente para todo. Aquí tamén sempre hai que facer o asterisco, porque a motivación do título de hoxe pois vai pola parte de programar documentos, vale? Ahora falemos un poquinho sobre iso, pero como linguaxe de programación, ao final, pásanos un pouco como todas as linguaxes de programación, que por moito que falemos diso de linguaxes de propósito xeral, todas as linguaxes teñen un obxectivo, e case todas son boas para certas cousas e para outras son terribles, vale? Entón, ata eu, que levo moitos anos usando LaTeX, hai algunhas cousas para as que non uso LaTeX, pero sí que é certo que non hai cousa a día de hoxe que non se poida facer con LaTeX, e sempre a dificultade ou non vai depender, pois, como cando aprendemos unha linguaxe, vale? Da soltura que temos con el, dos recursos que temos a hora de resolver algo que non vimos antes. Pero bueno, oi, que lentiños me vais. Bueno, a cuestión é, programar documentos. Isto que é? Pois é un xeito distinto de construir documentos, de facer documentos, vale? Seguramente, se non traballastes con LaTeX ata de agora, é un concepto que vos estopa un pouco a cabeza, porque un documento non se programa, non? Un documento ábrese, un documento valeiro, escribes, colocas cousas, e despois pois, o gravas como PDF, ou gravas simplemente, ou imprimes, ou tal. Si esa é a forma, what you see is what you get, de relacionarnos coa edición de documentos. Ten algunhas cousas boas, é dicir, non hai que saber programar, por exemplo, prácticamente é unha das primeiras tarefas ofimáticas que aprende todo o mundo, o tema este de facer documentos, pero non é que estamos aquí dentro, ou a xente que nos sigue desta casa, pero que ten coñecementos de programación, se puidesen programar documentos, sería mellor ou peor que facelos como estamos máis afeitos a facelos se usamos Office do sabor que sexa ou incluso Suite de Google, etcétera, etcétera. Por que quereríamos programar un documento se poideramos? Momento para a reflexión. Se alguén quere compartir un pensamento así en alto, que cousas boas ten a programación? Se cada ten máis cousas malas que boas. Porque empezamos a pensar en depurar, en testear, nos veñen sudores fríos e decimos non deixame en paz. Se alguén quere levantarse neste momento e marchar ou apagar, pois non hai problema. A ver, programar ten cousas moi boas, vale? Senón non lle estaríamos ensinando programación aos crianzas de 5 ou 6 anos con Scratch e todo iso, non? Normalmente programar vai nos dar unha potencia que non conseguimos de outra maneira, vale? Entón, esa é unha das razóns fundamentais polas que usar unha linguaxe de programación para construir un documento. Se vou facer unha carta, probablemente non. Se vou facer unha memoria de 100 páxinas, probablemente sí. Vale? Porque aí vai haber tarefas que vou querer automatizar, tarefas que non quero equivocarme, que se poden programar para que se fagan automáticamente, se podo guardar nunha variable algo que quero que sempre sexa igual e non confundirme eu cada vez que teño que aplicar o estilo de parágrafo, por exemplo, pois quero facelo desa maneira. É dicir, imos querer programar cando os documentos son suficientemente complexos como para que ese pequeno esforzo que teño que facer, que imos ver hoxe así unhas pinceladas de que pode significar, para que ese esforzo me pague a pena. Vale? Básicamente ese é un pouco o resumo. Programamos cando as tarefas que queremos facer son suficientemente automatizables como para que pague a pena. Bueno, pois no caso dos documentos, a idea que vos traio hoxe é que non é diferente. Os documentos paga a pena programalos cando son suficientes, cando teñen chicha, básicamente. A cuestión seguinte é difícil programar documentos? É difícil programar documentos en LaTeX? Bueno, se sabedes HTML, por exemplo, que poderíamos argumentar que é outra forma de programar documentos, pois vai ser moi semellante. Hai moitas, de feito, bueno, podemos argumentar se LaTeX realmente é unha linguaxe de programación como é o argumento este que tallo eu aquí hoxe ou se é unha linguaxe de marcado, vale?
como HTML, o sea, pertence realmente á mesma familia. Claro, enseguida vai haber que alguén que pense, sí, pero que hoxe en día ninguén usa HTML, todo o mundo usa un poquinho de HTML e moito CSS. A LaTeX pasalle igual. Bueno, en LaTeX tamén imos ver hoxe pois, un esqueleto básico e despois pois, pasa o mesmo que en moitas linguaxes de programación, por eso a mí me gusta máis o exemplo de programar, porque hai moitísimos paquetes. Igual que unha vosa linguaxe de programación favorita, seguro que hai moitísimas librerías. Eu que levo usando intensivamente LaTeX pois, desde que rematei a carreira en 2003, a día de hoxe ainda sigo aprendendo, descubrindo paquetes novos, facendo cousas que non pensei que vale, e por qué? Normalmente, pois, despois de cursos como este. Despois de horarios como este, hai xente que me di, pois mira, que empecé a usar LaTeX como podría facer isto? Que non dou atopado o xeito. E de repente, pois estou 20 minutos aí dicindo, pois nunca se me ocorreu. E vou vos poñer 2 exemplos, xa que estamos aquí. As dúas últimas cousas que aprendín a facer, unha hai un mes e a outra hai 8 meses, despois dun curso de pouquiñas horas para profesorado de secundaria. Pois a mí nunca se me ocorrera, nunca tivera necesidade de incluir unha imaxe, pero que só se vira un trociño, vale? Un anaquiño. Bueno, pois investiguei aí un pouquiño e vi, pois mira, hai un paquete que serve para iso, vale? Entón, pois a imaxe completa é esta de aquí, pero, bueno, de feito, está aquí, non sei se o vedes, pero aquí hai a mesma imaxe, pero que se vexa un anaquiño nada máis. Bueno, pois alguén quería facer iso, eu non sabía como se facía, e di, pois mira, desta maneira se pode facer. Entón, normalmente, ademais, o que fago, pois fago un documento de exemplo, que ademais me queda a min, e comparto a esa persoa para que vexa como se pode facer. Isto, pois, cando remate este obradoiro, se vos pasa, por favor, despois veredes aí a miña dirección de contacto, pois estades completamente benvidos, porque eu adoro seguir aprendendo cousas sobre LaTeX despois de todo este tempo. E a outra cousa chula que fixemos, que fixen hai menos dun mes, é meter un GIF animado nun PDF, vale? Que tampouco fixera nunca. Bueno, aí sí que tengo unha parte de programación, porque hai que conseguir a imaxe, hai que separarla en todos os frames que queremos, pero bueno, despois podense facer cosas chulas. Aquí non se vai ver porque o visor PDF de Firefox non soporta esa parte do PDF de mostrar a animación, pero se baixaremos, bueno, isto é unha elipse que dá así voltas e tal, que dá super chulo tamén. Entón, é difícil? Non, aprender os básicos non é difícil. E de sair de aquí podendo facer uns documentos moi dignos en LaTeX. Agora, isto é como calquera outra linguaxe de programación. Podedes despois elevar, pois case, non sei, non contei os anos, usando LaTeX para cousas non triviais e aínda así seguir aprendendo cousas. Vale, obviamente non me dedico todos os días a facer un PDF con un GIF animado, por eso non o sabía facer. Pero bueno, non tanto que sexa difícil, sino que é un universo pois moi grande, é unha linguaxe de programación completa. Entón, non se trata de aprender todo o que se pode facer en LaTeX, senón aprender o que eu necesito facer en LaTeX. E xa está. Este era todo o disclaimer que quería facer así para iniciar. Imos ver uns rudimentos, pero despois, en canto vexamos eso, como se parte de unha folla en blanco ou en un overleaf, agora explicamos un poquinho que overleaf e por que o elixo últimamente para dar así estes obradores de introducción. En canto vexamos unhas poquinhas cousas, o que quero é que me vayas dicindo se queres facer tal, vale? Porque máis que eu, como vos digo, que vos conduza, que vos motive as vosas propias preocupacións e as vosas propias necesidades, o que vos queirades facer, de acordo? Entón, despois de feito, podemos ver como está feita esta presentación, se queredes. Obviamente, LaTeX está disponible, bueno, no explicado non é tan obvio, pero está disponible para unha linguaxe aberta, as implementacións que hai son libres, hai ferramentas, compiladores de LaTeX, entornos de desenvolvemento de LaTeX abertos para todos os sistemas operativos. Para non perder tempo instalando, descargando, elixindo no noso IDE, configurando, o que fago normalmente é usar Overleaf. Desgraciadamente non XareLaTeX, que existía ata hai uns anos, era completamente libre tamén. XareLaTeX foi absorbido por Overleaf, que era a súa competición naquel momento. Bueno, pecharon o desenvolvemento, non? Seguiron engadindo cousas e esas partes novas xa non son abertas. É a única espina que teño aí clavada de
de usar Overleaf para este tipo de cousas. Pero, bueno, sempre, como partes positivas, cada proxecto que imos ter aí ten un repositorio Git, vale? Entón, bueno, se sabedes Git, non vos apetece incluso colaborando con outras persoas que usen Overleaf para un proxecto determinado, non vos apetece usar a interfaz de web, podedes simplemente interaccionar con ese proxecto como calquera outro proxecto Git, e sempre, por suposto, podedes descargar o código fonte que imos ver agora. Entón, registrarse, obviamente, aínda que a ferramenta non sexa gratuita, sí que é gratuito. Vou asumir que en algún momento todo o mundo pode dedicar medio minuto a registrarse, non vos pide nada que non sexa o nome e a unha conta de correo, ademais o nome penso que se pode cambiar en calquera momento, entón a cantidad de información que vos vai pedir persoal é moi pequena, nese caso é razonablemente respetuoso. E o que nos interesa, ignorando un momentillo aquí as cousas que teño por aquí, entre as que vedes, por suposto, o modelo que temos na FIC para o traballo a fin de grado, pois o que nos interesa é esta parte de aquí. Vale? Decir, como vamos crear un proxecto novo, que é esta opción máis destacada na parte verde, que xa como que nos agobia un pouco ao principio porque de repente hai un montón de opcións. E hai un montón de opcións porque é moi habitual non partir dunha folla en blanco, que é un pouco que imos facer aquí, senón, pois, que quero facer? Pois quero, ainda que o exemplo da carta é o que uso sempre eu para dicir que é algo que non paga a pena, pois ainda así hai moitas plantillas moitos modelos de cartas, modelos de informes, de pósters, de presentacións, entre elas a que eu usei por aí, bueno, está un pouco tuneada despois, pero, bueno, currículums de todo, vale? Artigos científicos, porque a comunidade científica é unha das grandes usuarias de LaTeX, non vayas a pensar que é unha cousa destas de frikis informáticos, porque físicos, matemáticos, biólogas, non vou dicir a xente de letras, pero nos cursos de LaTeX que organiza a universidade sempre temos moita variedade, non só de ciencias, vale? Entón, rompemos un pouco o mito aí, probablemente unha das linguaxes de programación, xunto con Excel, se consideramos Excel unha linguaxe de programación, que máis usa xente que non pertence ao mundo da informática. Razón de máis para que se sodes informáticos e informáticas saibades programar en LaTeX. Pero, en calquera caso, hoxe imos partir desta parte, da primeira opción, que é facer un proxecto en blanco, vale? E xa ides ver que tampouco está tan en blanco. O que temos que poñerlle é un nome, non compromete a nada, vale? Vamos poñerlle aquí, pois, exemplo, School, vale? Despois, isto é simplemente o nome do proxecto, nin sequera o nome do documento, vale? Este nome que vos aparece aquí arriba. E como vos dicía, vale, non é para nada un documento en blanco, xa ten certa estructura. Vamos a poñer isto probablemente un poquinho máis grande, despois vemos esa parte de visualización en la que, bueno, todos os entornos de desenvolvemento especializados en LaTeX van ter esta estructura sempre, vale? Unha parte onde ides ver os ficheiros que ten o proxecto, vale? De momento só temos un, pero enseguida imos ter varios. A parte na que estades editando eses ficheiros e a parte resultado, non? E lembrando que isto é un proxecto de programación, pois nos editamos texto plano, vale? Igual que en calquera outra linguaxe de programación, e, en este caso, o compilado que obtemos normalmente vai ser un PDF, vale? Na folla esta aquí arriba de Overleaf temos todas as opcións do proxecto, entre elas, pois, descargar o código fonte, vale? Integralo incluso con Dropbox, integralo se este Git é o repositorio Git que crea Overleaf para nós, pero se queremos integrar coa nosa conta de GitHub para facelo público, porque este Git é privado, pois tamén podemos aquí. Despois hai unha serie de preferencias que para nivel básico normalmente podemos deixar como están, vale? Especialmente a parte do compilador, que nos vai xerar ese PDF que vos dicía, vale? Para o que nos interesa hoxe simplemente que saibades que aquí hai moitas opcións que a que nalgún momento podemos querer modificar, pois será a do spell checker, se queredes, pero o resto normalmente ímolas deixar como están, vale? Iso no que é o contorno, vale? Non me vou parar tampouco a explicar Overleaf como ferramenta, ainda que, bueno, pois ten un chat, o sea, ten unha parte para track de cambios, é dicir, para xestión de cambios, ten unha parte de chat, bueno, esta parte para compartir a ligazón
do proxecto con alguén, esta é a parte de chat, é dicir, é unha ferramenta na que se intenta incorporar moita parte desa filosofía de ferramentas de construción de proxectos online, pero esa é simplemente, bueno, non ten máis relevancia aquí, que o que queremos é aprender a programar en LaTeX. Entón, o que vemos neste proxecto supostamente en blanco é máis ou menos un hola mundo pequeniño no que estamos obtendo este PDF de aquí ao lado, vale? Este PDF de aquí ao lado, vamos poñelo así un poquinho máis, vamos a ocultar esa parte, ten un título, un autor, autora, unha data e unha primeira sección, vale? Iso é o que se obtén compilando este documento de aquí. Ahora, que aspecto ten ese hola mundo? Que teria que ter ese hola mundo que se fixera desde cero? Pois, o primeiro que ten que ter é unha orde, e chamamos en LaTeX a todo o que empeza por esa barra, chamamos de ordes, vale? Comandos. A orden document class, vale? Todo documento en LaTeX vai empezar a primeira línea, que non sexa un comentario, debería ter ese comando. E os comandos en LaTeX poden ser comandos simples ou poden ter argumentos obligatorios, vale? Neste caso, o document class ten un argumento obligatorio que temos que dicirlle que tipo de documento imos facer, vale? Porque esa parte de automatización que vos dicía antes, bueno, pois para decidir cales son as marxes, cal é o tamaño de letra, se lle poño un pé de páxina ou non, todas esas decisións que vai empezar a tomar desde o minuto cero o compilador de LaTeX por nós, pois ten que basealas en algo. Ese algo é a clase de documento. E de momento ímonos quedar con que aí existe unha clase de documento que se chama artigo que indicamos desa maneira, vale? Isto, como en calquera linguaxe de programación, non compila porque non é un documento completo, vale? Que máis me falta para que isto compile? Bueno, pois faltame de todo isto que borrei, voume quedar agora co begin document e end document. Vale? En realidade, en LaTeX hai dúas clases de comandos, as que van entre un begin e un end, e as que son un comando a secas. Vale? Document class é un comando a secas, begin e end document é un entorno que encerra o corpo do documento. Vale? É dicir, isto sí que xa vai compilar. Ese, digamos que o mínimo, bueno, non compila porque non ten nada de contido aquí. Vale? Ese é o noso hola mundo máis pequeno que podemos conseguir. Vale? Para obter o documento máis pequeno que podemos facer, ten unha clase de documento e algo de texto. Vale? Que outras cousas había aí que borrei eu? Bueno, pois había unhas cousas interesantes. Vou deixar aquí o de hola mundo. Vale? Había algo que facía referencia a UTF-8. Bueno, podemos sospeitar para que sirve, vale? Eso é cómodo deixalo aí, normalmente sempre imos usar, bueno, poderíamos usar algunha codificación de caracteres máis restringida, pero UTF-8 é unha aposta bastante cómoda. Para que me vai servir? Pois para poñer cosas como un til e un ñ e que me salgan por aí ben. No PDF final, bueno, sen recuperei todo isto, deixademe, vou facer o exemplo paso a paso outra vez. Vamos deixar o paquete aí, pero temos así, recuperamos un hola mundo con outra frase xusto debaixo, vale, perfecto, vale, bueno, non sei se o vedes aí, pero obviamente, pues aparecen tratados axeitadamente, vale? E o mesmo se o noso, bueno, pues usásemos calquera outra lingua cos seus caracteres especiais, sempre que teñan soporte para UTF-8. Vale, perfecto. Que máis cousas había aí? Porque había como un título, non sei que, bueno, vale. Vou ignorar de momento esta parte de aquí, como contido do documento, teño ese texto e podemos intuir xa que aquí hai como dúas áreas, non? Todo o que escribo antes do begin document son como configuracións xerais do documento. E son exactamente iso, vale? Esta orden use package é, pois, o include, se queredes, vale? Ese vou importar este paquete, vou usar esta librería que fai certas cousas.
En particular, o paquete input encoding é o que trata con todo o que ten que ver con codificación de caracteres, e calquera outro paquete dos que imos ir vendo, pois iremos poñendo aquí. Por exemplo, vamos poñer o paquete Babel, vale? Babel, que é o que nos dá soporte a multidioma. E despois imos ver exactamente o que significa iso. Pero o meu documento vai estar escrito en galego. Entón, en algún momento vai me interesar que LaTeX saiba que eu quero xerar o meu documento en galego. Bueno, eso, aí poñeríamos as nosas dependencias de paquetes ou paquetes na terminoloxía LaTeX, librerías así máis en terminoloxía de programación xeral, vale? Despois, estas tres cousas que teño aquí, de novo, son comandos, parecense moito tamén a document class ou package. Ahora, olvidéme de comentar isto dos corchetes, comento agora nun momentiño. Claro, eu aquí incluo estas librerías, non teñen efecto a non ser porque levan a cabo unha función. Vale? Decir, eu aquí fora, aquí no PDF non vexo nada. O que vexo é o que escribo aquí. O texto que aparece aquí sí que aparece aquí. As cousas que temos nesta parte, que é o que chamamos preámbulo, o que nos axudan é a que ese PDF teña o aspecto que queremos. Hai certas cousas como, por exemplo, o título do documento, o autor ou autora do documento, a data. Podemos, ademais, usar o comando today para que se calcule automáticamente. Simplemente por incluir esa información no preámbulo non vai pasar nada. Vale? Bueno, seguramente se abrísemos isto con Acrobat, pues podemos ver nas etiquetas PDF do documento sí que se usa esa información. Vale? Ese PDF esa información está nos metadatos do PDF. Pero claro, eu non quero, a mis metadatos están moi ben, pero eu quero ver iso. Claro, para que esta información agora se poida usar para algo, pois teño que usar algunha outra orde nesta parte. É dicir, na parte do corpo do documento tamén se poden usar comandos. Aí non van ter o efecto que teñen aquí, que son comandos xerais sobre o global do documento, senón que aquí as ordes pois aplican normalmente como en calquera linguaxe máis ben imperativa, non? Desde o momento que a uso, de aí para adiante, ou se englobo o texto, por exemplo, imaginade que pois usamos, igual que en moitas linguaxes, unhas chaves para encerrar esta parte de texto e poñemos, por exemplo, un comando para cambiarlo e poñerlo en lengrilla, pois ese comando vai afectar a esta parte, non? A eso que encerramos entre chaves. Vale, entón, este comando o que vai usar é esta información para xerar unha portada e este comando vai afectar e vai a poñer neste lugar. Este comando vai afectar a isto que está aí entre chaves. Vale. Vemos agora pois, como aparece esa portada. E a portada é a que corresponde ao tipo de documento artigo. Se eu cambio artigo, pois, por exemplo, pola clase book, que é outra clase de documento, e volvo a compilar, a portada, eu non teño que facer nada. O documento xa lle dixen cal era o título, cal era o autor, cal era a data, e xa lle dixen que quería unha portada. Pero a portada vai ser diferente, dependendo do tipo do documento. Vale? Esa é, bueno, pues un pouco o que vos dicía da potencia de usar unha linguaxe de programación en vez de facer as cousas nos a man. Vale? Ahora, invito vos a que dediquedes 10 segundos a pensar canto tempo vos levaría nun editor WYSIWYG cambiar o tipo de portada. ¿Vale? De algo que acabamos de ver así. E aquí non é tan efectista porque non cambia o tipo de letra entre estas dous exemplos, entre artigo e libro, vale? Non cambia o tipo de letra, non cambia o estilo, non pon en negrita, pero bueno, só o feito de estar integrado na mesma páxina, fronte a, de repente, ser un documento que está maquetado a dúas páxinas onde a portada non só é unha primeira portada, senón que a parte de atrás queda en blanco, bueno, aquí non porque non empecé o capítulo e tal, pero bueno, toda unha serie de elementos que simplemente recompilando pois teño unha saída diferente, non teño que preocuparme de cambiar a man moitos elementos que son automatizables. Esa vai ser a potencia de usar unha ferramenta como LaTeX, vale? Bueno, antes quedoume o tema dos corchetes, vale? Decíamos, unha orde pode non ter argumentos, como pode ser o makeTitle, pode ter argumentos obligatorios, como pode ser o document class, ou as ordes que teñen que ver con paquetes, normalmente a orden é, pois vou usar este paquete, pero ás veces, claro, o paquete Babel coñece moitas linguas. Eu, igual que en unha librería, se cargo unha librería e podo cargar só a parte que vou usar, pois eso vai facer que o proceso de compilación sexa máis rápido,
Pois aquí igual, vale? De todas as linguas que coñece Babel, a min interésame só o galego, vale? Pois entón, o proceso de carga dese paquete vai ser moito máis rápido se lle poño as opcións que necesito, vale? Todo o que vaya entre corchetes, ademais vai ir sempre entre o nome da orde e as chaves que teñen a parte obligatoria, esas opcións van entre corchetes, vale? Dúbidas, preguntas, comentarios ata aquí. En el book, porque cuando pusiste el document class book, sí, aparece un 2 encima de todo, ¿por qué? Cando puxen aquí book, aparece un 2 enriba de todo. Vamos ver. E na segunda página? Sí, claro, é un número de página, efectivamente. Efectivamente. Queda un pouco deslucido porque non ten capítulo, pero ahora cando vayamos metendo máis contido, vai quedar máis chulo. Prometido. Pero si, era número de página, efectivamente. Vale, eu quedo con article, normalmente, empezo con artigo porque, bueno, condensa as cousiñas un poquinho máis, ao principio non interesa nos ver non ter que andar pasando moitas páxinas para dentro e para atrás. Vale. Moi ben. De momento ímonos quedar con isto. Que quereríamos facer agora? Fixemos un Hola Mundo. Ademais, un Hola Mundo con portada. Non está mal. Que cousas normalmente necesitades nun documento? Porque con isto, a ver, eu non sei, fago un lorem ipsum aquí. De feito, non lembro exactamente como se chama o paquete. O meu historial creo que era este. Fala por min. Mira, blind text. Este é o paquete para usar para poñer lorem ipsums. O sea, basicamente, eu non quero escribir, pero quero moito contido. Eu teño blind text, creo que era con mayúscula. Isto sirve, ademais, para lembrar, bueno, para un comentario que moitas veces non sai ata máis adiante, pero que é relevante. Fixadevos que as ordes, os comandos en LaTeX son case sensitive, vale? Non é o mesmo blind text con minúscula que blind text con mayúscula. Entón, sempre, bueno, pues nos vai interesar lembrar iso, vale? Entón, bueno, pues eu puñome aí a escribir e de repente pues teño un documento de 2 páxinas, como vos dicía, vale, un artigo, entón, pues ten o seu número de páxina centrado, ten as súas marxes, vale? E aquí temos o noso primeiro warning, vale? Os warnings están así como en laranxa, e o que pasa é, isto xa sabía eu, que este paquete blind text non ten soporte para o idioma galego, vale? Entón, por exemplo, se estivésemos aquí en inglés, ese warning desaparece. E os warnings, bueno, pues facemos como igual que, ainda que en programación normalmente queremos eliminalos todos, podemos facer máis ou menos o caso que consideremos, vale? Neste caso, bueno, como que por motivos demostrativos, ainda que non soporte o galego, dame igual, vale? Ao final está xerando ese texto en latín, con que me interesa é para encher, vale? O que quero é encher espazo. Que vos pide o corpo? Que lle metemos a este documento? Porque entendo que os vosos documentos terán máis que só texto. Un índice, por exemplo. Por exemplo, vale. Pero para ter un índice tendremos que ter seccións, subseccións, non? Algo de estructura, porque efectivamente temos un título aí que xa nos veo un pouco chivado, pero non temos estructura. Como metemos estructura? Bueno, pois aquí hai como 2 niveis, vale? É dicir, LaTeX diferencia entre os documentos curtos, vale? Non é que os limite de por sí, senón que están pensados para ser curtos, eso significa que van ter menos divisións disponibles. E os que son máis longos teñen máis división disponible. Entón, os artigos empezan as divisións lóxicas na sección. É dicir, o primeiro que podo ter eu é unha section. Vale? E section é unha orde que recibe o título. Vale? Pois vou poñer introducción. Por exemplo, super original. Vale? E teño un poquinho de blind text e aquí vou poñer outra sección. Vale? E imos ir demostrando capacidades. Por exemplo, vou poñer outra vez outro blind text aí para ter bastante texto. E outra sección, por exemplo, conclusións.
vale? E outro line text. E aquí, pois, por exemplo, imos ter unha subsección, vale? Imos chamar, non sei, agora estamos coas divisións. Por exemplo, e compilamos, a ver que pasa. Bueno, pois temos a sección. Eu, fixadevos, non puxen, obviamente para min nesas alturas, pero se cara para vos non é tan obvio. O único que fago é marcar o punto no documento onde quero que empece esa sección nova. E digo yo o título. A numeración, o cambio de tamaño de letra, o cambio de fonte, todo iso é automático. Vale? Tedes aí a 1, pois empezou aí a 2, vale? Un poquinho máis adiante a 2.1, esa subsección, e un poquinho máis as conclusións que tiñamos. Vale? Pois mira, cambio de idea. Esta subsección vou a poñer aquí arriba. Recompilo, non me preocupo. A seguinte vez que se xere o PDF, pois o que antes era 2.1, agora é un 1, vale? Todo se recalcula, todo o que pode ser recalculado automáticamente vai ser recalcular automáticamente. Aquí vai nos medrar un poquinho o número de avisos, porque cada vez que uso blind text vai me dicir lembra que non teño soporte para galego, non pasa nada, vale? Non vos asustedes polos warnings eses que están aí. Vale, moi ben. Vou deixar aquí esta como estaba. ¿Y los comentarios cómo se hacen? Moi boa pregunta. Pois mira, imos quitar este hola mundo de aquí, pero non imos borrar, imos poñer un porcentaxe diante. Eso é o comentario. Os comentarios en LaTeX son todos de línea, é dicir, desde o momento que atopades o porcentaxe de aí cara adiante, ata o final de línea, normalmente se tedes un ID con syntax highlighting xa vos lo vai marcar, pero senón, bueno, esa é a forma de facelo, vale? Aquí vamos a poñer esa outra subsection. Grazas pola pregunta, que estivo moi ben. Lo vimos, por exemplo. Vale, entón, agora vamos ter aquí a 1.1, temos aquí a 2.1. Que pasa se me confundo? Por exemplo, porque a seguinte pregunta aquí normalmente é ata onde hai? Pois mira, hai section, subsection, subsubsection, vale? Esas son, normalmente hai 3. Tamén existe paragraph. E segundo tipo de documento, o paragraph pode levar numeración ou non, vale? Pero bueno, a xente de letras sabe máis destas cousas, normalmente non... Os documentos con máis profundidade de 3 son máis difíciles de ler. Entón, bueno, a recomendación sería quedarnos con máximo de 3. O que si non vai controlar a LaTeX por nós é que os usemos desordenados. Entón, aquí teño unha subdivisión desordenada. Vale, fixadevos o que vai pasar. Fixadevos unha section e teño unha subsection antes dunha sección. É dicir, como que me falta un nivel. O que ides ver aquí é ese efecto de que aparece de repente como un 0. ¿No? É dicir, bueno, aquí, se ti puxeches unha subsection, non sei se, porque aínda non sabes o nome da subsection que vas poñer, pois mira, sí, realmente isto aquí tiña que ter, non sei, a subsection patata. Se me quedou sen nomes. Entón, vale, pois xa está todo arranxado, aparece aí a correspondente, tal. Ou simplemente que estaba fora de sitio, que pasaba que esa subsection querías poñela pois debaixo de aloímos. Vale? Entón, pois quitamos a patata e poñemos a subsection aquí debaixo. Tamén vale. Vale, dicir, LaTeX eso non o vai considerar un error. O que vai é dicir, bueno, pois aquí a min faltame un nivel, vouche poñer un 0. Vale? E despois xa te xestionas. De acordo? Entón, bueno, pois temos esa primeira sección, coa súa subsección, unha subsección, outra sección 2, coa subsección 2.1 e as conclusións 3. E aquí o noso anfitrión de hoxe quería un índice. Bueno, onde queres, ao principio ou ao final? Ao principio. Pois mira, despois da portada, normalmente, pois o índice é un table of contents. Chamamos así, tabla de contidos. Recompilamos. E tamén, dependendo do tipo de documento, nos artigos o índice aparece condensado xusto entre o título e onde empeza o documento. Imos cambiar e ver que pasa se isto volve a ser un libro. Bueno, pois tiñamos a portada, vale? Ahora, a contraportada, que queda baleira,
o primeiro, o sea, o índice, e fixaremos o que pasa. Ai, eses ceros horribles que estábamos dicindo. Que pasa? Por que temos eses índices aí con cero? Bueno, porque, como os dicía, book é un tipo de documento pensado para documentos máis externos. Entón, máis extensos, perdón. Entón, non as divisións nun libro non empezan na sección, empezan no capítulo. Entón, igual que antes víamos que a subsection, se a usábamos antes dunha subsection, nos poñía un cero, pois aquí está pasando o mesmo. Estás no capítulo 0, faltache o capítulo. Entón, iríamos aquí, en este caso, a división chamase chapter. Vale, podemos chamar, non sei, primeiros pasos. Documento longo. Vale, entón aí imos recompilar. E xa imos ver ese índice, pois que xa ten boa pinta, vale? Ocupa a súa propia páxina. A parte de atrás, vale, o libro ademais está pensado pois para eso, para ser impreso a doble cara, entón a parte de atrás do índice está en blanco porque non ocupa tanto como para estenderse 2 páxinas, pero a seguinte cousa non vai empezar pola parte de atrás do índice, senón que vai empezar nunha páxina impar. Ademais ten pois o seu encabezado, que pon aí índice xeral, o número de páxina 4, e despois, na seguinte páxina impar, que son, a ver, un pouco pola terminoloxía, par o impar. Se imaginades que abrimos un libro, está pechado, a páxina 1, 2, 3, 4, é dicir, as que quedan do lado esquerdo sempre son pares, as que quedan do lado impar, do lado dereito son as impares, e cando empeza un capítulo sempre empeza deste lado, nunca empeza pola parte de atrás dunha páxina, non? Entón, un pouco, por eso dicimos que os capítulos empezan nas páxinas impares sempre que un documento está maquetado a doble páxina. Entón, bueno, vedes aí cousas ademais que eu non escribín, vale? Este índice xeral eu non o escribín. Este etiqueta capítulo non o escribín. Están aí, están en galego porque lle dixen a LaTeX que o meu documento ia estar en galego. Se lle digo que vayas... Isto non é... O paquete Babel non é un corrector. O que é o contexto de como se chaman as cousas no idioma que ti dis que vas usar para que cando eu automáticamente teña que xerar texto, ese texto estea nun idioma que pode ser en inglés ou non. Vale? Entón, se non o usades, sempre vai estar en inglés, pero se queredes algún outro idioma que non sexa en inglés, entón usades o paquete Babel coa opción concreta para que ese tipo de contido xerado, vale, o today, fixadevos como ata a data cambia de formato porque se adapta ao idioma correspondente, vale? Entón non se trata de que non lo vayan a traducir automáticamente, pero sí as etiquetas que se xeran elas soas sí que se localizan, vale? Entón temos aí o noso índice xeral, o capítulo, e despois, bueno, xa vedes, non me parei aquí, pero xa vedes que desapareceron os ceros, vale? Temos o noso primeiro capítulo, un 1, a subsección, vale? E os encabezados, fixados, bueno, nas páxinas que son portada non levan encabezado porque teñen a parte de arriba así máis limpa, e teñen o P de páxina centrado, pero nas páxinas pares pois temos o número de páxina na parte exterior, aquí o número da sección na que estamos, ademais isto vai cambiando, mira, aquí pon capítulo, na seguinte páxina pois vai poñer o nombre da sección, vale, o número de páxina, é dicir, dependendo da clase do documento, hai unha serie de opcións de formato que se aplican de xeito automático, vale? Entón, bueno, pois xa temos aí un documento de 11 páxinas bastante xeitoso. Ahora sí que nos podemos quedar co libro, co book, se queredes, porque así xa non bueno, se estades facendo comigo o exemplo e queredes volver a artigo, tedes que comentar o capítulo, vale? Porque senón, se usades, bueno, podemos aproveitar para ver o noso primeiro erro. Se estamos en artigo e non existen os capítulos, pois imos ver, bueno, pensei que ia a poñer un erro, pero non é un warning. Vale, o que nos vai, bueno, ignorar o chapter. Vale, pono aquí, aparece aquí o texto, como se fose un texto normal. Vale, entón, bueno, vou no comentar, pensei que ia dar erro. Vamos forzar un erro. Voulle quitar o P. Vale, barra chapter, esa orde non existe. Que pasa? Unha orde que non existe.
pois temos erros en Overleaf, están en vermello. Se o facedes nunha... Bueno, a maior parte dos IDEs van usar un código de cores tamén parecido, ou vai interromper, vai sair algún aviso. Se o facedes en liña de comandos, é dicir, porque ao final é un compilador, vale? Se tedes o voso documento... perdón. Quería abrir esta parte. O voso main.tech, que non falamos diso, pero é un ficheiro de texto, eso sí, a nomenclatura non é obligatorio, en realidade o compilador de LaTeX vai vos deixar compilar un ficheiro .doc, un ficheiro .tech, sempre que teña formato. É dicir, non vai rexeitar unha compilación polo sufixo, pero a convención é que se chamen .tech, vale? Pois, se compilades en liña de comandos, aí sí, a compilación parase cando atopa o primeiro erro, vale? Hai xeitos de facer que a compilación continúe e que reporte todos os erros, que informe de todos os erros de xeito seguido, que é o que fan as ferramentas como Overleaf, vale? Non paran no primeiro, continúan e mostran todos, pero se o facedes interactivamente, a opción é parar no primeiro, vale? Por se facedes a proba algunha vez. E, bueno, a vantaxe das ferramentas e dos IDEs é que normalmente, hai poucos compiladores que sexan amables na súa forma de informar de erros, vale? Hai nos máis ou menos. O de LaTeX non é especialmente amable, pero as ferramentas, pois, por exemplo, como Overleaf ou outros IDEs que podedes usar, van dulcificar esa experiencia un poquinho máis. Entón, non é que esa información non estea nos erros, porque está, o que pasa é que a veces está un pouco oculta. Aquí vai estar un poquinho máis visible. Sempre imos ter aquí o ficheiro onde está o erro e a liña onde que está, vale? Ademais vai aparecer unha cruz así normalmente. E algún tipo de mensaxe. Esta é a mensaxe tal cual de LaTeX e desta é a explicación que neste caso Overleaf nos proporciona. Neste caso tampouco non é moi difícil de seguir. O que sí non atopei ata de agora foi a localización destas mensaxes. Eu penso que ningunha ferramenta a día de hoxe fai iso. O sea, sacan as mensaxes que saca o compilador tal cual e as mensaxes están sempre en inglés. O cal, bueno, para a xente desta facultade entendo que non é un problema, pero sí que para outro tipo de público, ás veces a parte máis árida, como non podía ser de outra maneira programando, é a depuración de erros. Total, que temos na línea 15 do main unha secuencia de control non definida. Eso é, revisa porque se cadra ou escribiches mal ou escribiches unha mayúscula onde non era, vale? Lembrade que isto vai ser case sensitive, non é o mesmo chapter que chapter, e se cadra con mayúscula existe pero con minúscula non, ou ao revés, en este caso, vale? Entón, bueno, pois é simplemente ir aí e ver que está pasando nesa línea, vale? Non nos vai dar, no caso das secuencias non definidas, non nos dá moita máis información. Entón, bueno, esta dixemos que íamos comentar para quedarnos con un artigo que non entende de chapters. E, bueno, por completar un pouco esta parte dos erros así máis evidentes ao principio, pois, a ver, quen adiviña cal é o seguinte erro máis habitual? Non? Que me olvido de pechar unha chave ou que pecho dúas, vale? Entón, eses vai depender moito. Vale, normalmente a pista é o runaway argument, vale? Cando hai un runaway argument, normalmente é unha chave que está de máis ou de menos. O que pasa é que non sempre vai ser capaz de indicarnos en que línea é, vale? Porque LaTeX sigue procesando, o compilador sigue procesando, intentando, bueno, pues ver que pode facer de aí, e non sempre é fácil de atopar, vale? Entón, bueno, aí, por sorte, se usades un IDE, pues normalmente o autocompletado pues vai ser... vai vos axudar a non cometer ese tipo de problemas, de erros. máis habitual que iso, a día de hoxe, eu polo que vexo, máis que olvidarse dunha chave concreta, o que sí que vos pode pasar é que non vos case un begin con un end, que é o seguinte nivel, vale? De momento só vimos un entorno, que é o entorno begin document end document, pero hai máis. Entón, agora seguramente vai sair algún e iremos vendo, bueno, faremos a proba de que pasa se me falta un begin ou que pasa se me falta un end. Bueno, moi ben, temos o noso primeiro documento, co seu índice, as súas divisións. Que máis lle poñemos? Que necesitades nos vosos documentos? Vale, un poquinho de formato, está ben. Esas son
fáciles, vale? É dicir, moitas veces, de feito, as combinacións de teclas en IDEs que entendan, que saiban que estades editando en LaTeX, control V e control Y, as habituais de negrilla e cursiva, adoitan funcionar. En Overleaf tamén, vale? Control V, selecciono, control I, danme respectivamente a negrilla e a cursiva, vale? Que temos agora, pois, por aquí abaixo. Vale, fixadevos que eu antes o puxen diferente, vale? Isto que puxen eu aquí tamén era negrilla. Esa, según se cadra, é unha das fontes de confusión que pode haber. Porque moitas veces hai máis dunha maneira de facer cousas en LaTeX. Bueno, pois igual que calquera linguaxe de programación, vale? Especialmente, non sei, se vos ides a linguaxes imperativas que están incorporando moitas desas características dos linguaxes funcionais, as lambdas e tal, de repente, bueno, pues hai un montón de xeitos de iterar unha estrutura, vale? Desde facer un for, ata ter un iterador interno, ata definir un map, perdón. Entón, en LaTeX ás veces tamén hai moitas formas de facer o mesmo, porque LaTeX en realidade nace nos 80 como unha cousa que se chamaba TeX, sobre a que se foron engadindo máis macros, máis comandos, facéndose máis unificados, bueno, máis user-friendly, supostamente. Entón, isto, que era a maneira original de poñer unha negrilla, que era encerrar algo entre chaves e aplicar dentro o comando boldface series, BF series, é dicir, boldface, a negrilla, as series é como o tipo de letra negrilla, pois agora faise con text BF, vale? Que, pois, o comando, vou poñer un texto en boldface, BF, e entre chaves o texto o que quero poñer en negrilla. As dúas valen. E como vedes, LaTeX non se queixa se mesturades as dúas formas de traballar. Entón, usade a que máis vos apeteza. Normalmente, a min, persoalmente, este xeito funciona, o sea, pareceme máis acaído cando é moito texto, vale? É dicir, pois non se teño que poñer 3 parágrafos en negrilla, pois poño unha chave e a orde dentro. E se teño que usalo para 2 ou 3 palabras ou unha frase, fago desta maneira. Pero é simplemente, esa é preferencia persoal miña. Non sei, encaixame mellor a min na miña cabeza facelo desta maneira. Vale, o equivalente para o TextIT, por exemplo, se quixéramos poñer todo isto, que aquí é pouco, non? Pero, pois sería ITShape, vale? De feito, os /text unifican, porque son todos /text e algo que lle fago o texto. As ordes que había en TeX originalmente pois eran moi diferentes, eran máis difíciles de lembrar. Entón, bueno, non vos quero tampouco confundir con iso. Se vos resulta máis sinxelo, bueno, aquí tedes todo o parágrafo aí en cursiva, bueno, todo o texto xerado con ese blind text. Vale, non vos quero confundir, eu vou intentar usar as máis modernas, que neste caso son as /text algo. Vale. Que máis? Que máis vos apetece? Que máis necesitades? Ai, que nos queda poquito. Unha tabla, vale. Aquí vamos a hacer trampa, vale? Imos facer trampa, pero porque as trampas están para facelas cando están ben, vale? Hai moitas páxinas diferentes para xerar tabuas en distintas linguaxes. Aquí, esta é unha das que eu máis uso, vale? www.tablesgenerator.com. Xeravos unha tabla en LaTeX, en HTML, en Markdown, o que necesitedes, vale? Un editor fácil, tedes que dicir, bueno, pois que número de columnas necesito, vale? Se quero máis ou menos. De feito, podelas preencher luns, martes, mércores, xoves, venres. Vale, esta imos a quitar. Non sei. Eu que sei. Estou improvisando. Vale, un horario así. Ai, bueno, non quería cargarme esa columna. Quería cargarme esta fila. Este era luns, este era descanso.
Este era, non sei, entrenar. Cociñar, que estas non estamos aí moito. Sí. Bueno, aquí faltame por este lado poñerlle, bueno, por exemplo, vale, que todas estas cousas, aprender a facer todas estas cousas así, ai, que non me, ai, isto, que quero facer eu. Isto. Así tamén, por que non? Vamos poñer, a ver se podemos centrar, non, ou era este. Centramos. Poñemos en negrilla, non sei. Vale, podemos cambiar de cores. Vale. Todo isto, ahora imos de dar a generate e vai nos xerar aquí abaixo o código que temos que copiar e pegar. Vale, isto é como vou buscar en Stack Overflow como se fai unha táboa. Obviamente, coa práctica, isto aprendedes a facelo só, porque ao final, imos ver agora, é moi sinxelo. Vamos copiar, imos pegar aquí abaixo, pois, por exemplo, nas conclusións. Antes, sección. Táboa. Vale? Copiar e pegar. Vamos confiar. Compilamos, vaya. Porque me falta o paquete. Bueno, este está ben. Este seguramente non. Bueno, o color. Isto é un fallo aquí do noso amigo Table Generator, porque, claro, como lle puxen colores, pois teño que usar o paquete de color e teñamos que recomendar. Pero bueno, user package es color, é o paquete que usamos para poder aplicar cores. Vale, entón, pois temos por aquí esa táboa, vale? Para que seguramente quede máis como queremos, vimos centrar, vale? Centering. E temos aí a nosa táboa centrada. A táboa realmente é un entorno tabular, vale? Ten o seu begin, ten o seu end. Vamos pechar isto aquí para que se vexa. Ten, despois, obrigatoriamente, teño que lle dicir cantas columnas teño, vale? Aquí era, pois, unha para luns, martes, mércoles, 5 columnas, vale? Como, ademais, quero líneas verticais que separan as columnas, teño estas barras. Se quito as barras, pois o que teño é a táboa, pero sen as barras verticais. E como está centrado, pois cada columna é un C. Se poño un L, van alineadas á esquerda, se poño un R, son as 3 letras que podo usar, pois van á dereita, vale? Eso é como especificamos a táboa. E despois o que facemos é pois ir declarando as filas. As líneas horizontais que separan unha fila de outra son as H-lines. E despois, bueno, se ignorades un momento a parte da cor, claro, isto quedounos como con moito espazo, pero cada celda separámola da veciña pois cun ampersand, vale? O ampersand serve para marcar onde termina unha celda, onde empeza a seguinte, vale? Entón, xa digo, coa práctica, pois, begin tabular en tabular é moito máis rápido que ir a Table Generator e facelo, pero cando non sabemos, ou cando temos pouca práctica, o facelo en tables, ou en sitios como Table Generator, vainos facer a vida máis fácil, vale? Entón, eso, sempre a miña recomendación ao principio, cando empezades. Eu despois, obviamente, pois fago moitas veces... Ui, aquí cargueime cousas. Pero, bueno, enchemos así, máis ou menos. Faltame un día, non? Bueno, claro, despois está tamén o pulcros que se xades vos cada quen co seu código. A min gustame deixar todo moi ben alineadiño, ainda que non sexa obligatorio para nada, vale? O barra marca o final dunha fila, vale? Se lle poño o H-line ou non, pois vai depender de se me pon ou non as líneas horizontais, vale? De separación. E despois, bueno, pois o color serve pois para dar esa cor ao texto que vai dentro. Vale, non ten máis secreto que iso. Podemos, eso, recompilar para ver os cambios que lle fixen eu aquí. Vale, fixadevos, pois aí está sen as liñas verticais dos lados e sen as horizontais do contido. Ahora, por que está dentro dun table? Vale, isto a min valíame xa directamente sin nada máis. O que pasa que as táboas, como as figuras, que normalmente é outra cosa que se pide inmediatamente, pois quero meter imaxes, teñen a particularidade de que non sempre o sitio máis axeitado ou o sitio máis bonito ou donde mellor quedan ou donde caben é xusto onde veñen, vale? Porque esa táboa
Se cadra, pois, se a poño por aquí, é dicir, se onde está no código fonte me coincide por aquí, se cadra non me cabe, vale? É un parágrafo, podo cortalo, non pasa nada, pero unha táboa non a imos cortar, queda feo, se que parece unha imaxe o mesmo. Entón, o entorno table o que permite é convertir esa táboa nun elemento, o que chamamos un elemento flotante, que o que vai facer Late é que buscarlle o sitio máis axeitado. Claro, o sitio máis axeitado, pois depende das nosas preferencias. A veces eu quero que todos os elementos flotantes estén nunha páxina aparte. Entón, esa preferencia indicámola como unha opción do table, e o que fai é, bueno, pois non me cabía aí, pois esa táboa vai estar nunha páxina onde só hai elementos flotantes, outras tabas ou outras imaxes. Aí estaba moi para arriba, pero se cadra, pois quero que se alinee a parte de abaixo, eso facémolo cun botón, vale? Entón, bueno, pois vai pegada abaixo na páxina onde tal, pero abaixo de todo. Vale? A preferencia por defecto normalmente é ese T que é arriba ou con H. Vale? Eso é here. É dicir, onde esteas, pois pon aí e non a movas moito se pode ser, por favor. Vale? Entón, bueno, pois está aí. Vale? Fixadevos que antes estaba arriba, ahora está aí. E despois o que podemos facer unha vez que temos o table tamén é poñerlle un caption. Que isto é, pois, un exemplo de táboa. Xa está, vale? Entón, temos unha lenda e que podemos ter en canto temos lendas, que non adiviña. Pois unha lista, non se chama Table of Lists, que podería, o Table of Tables, que sería máis coherente co de Table of Contents, pero si é pois, un índice, neste caso chama a nomenclatura de cadros, e temos aí o noso índice, vale? Última cousa, claro, bueno, es que aquí son moitas cousas e vexo que nos quedan 20 minutos nada máis, pero bueno, non me lanzo eu. Que máis cosas queredes? Que máis cousas facemos? Fixemos unha táboa bastante exitosa tamén. Vou vos deixar nun comentario a ligazón aquí. Despois, a ligazón ao documento paso a xente de Japul que a poden colgar sen fallo. Vale, aquí, bueno, aproveitando, pois temos o comando URL, que nos vai permitir que eso sexa clicable, pero para eso necesitamos o paquete hiperref, vale? Que é o que se encarga de xestionar os hiperenlaces en documentos LaTeX. Vale, entón vai quedar por aí esa URL que se pode pinchar dentro do noso PDF. Máis cousas. Bueno, aquí que apareceron cousas. Ahora xa sabedes, indirectamente sabedes poñer texto en distintas cores con Xcolor, esa orde que aparecía aí /color. Aquí, bueno, utiliza HTML para especificar a cor, pero tamén pode, se non lle poñedes nada, se non lembro mal, é o RGB. Entón, isto pode ser, non sei, 123, 50, 45, 79, a ver se non me colo. Ah, no, color vai con... Eso podemos declarar a cor. Esto sí que tenemos que poner aquí RGB. Se non lembro mal, sí. Pero bueno. Sí, vale. Queda aí. Para que vexades tamén que se poden usar outros esquemas de cor. Mais. Ah, URL, pues /URL, onde estaba? Aquí abaixo. Vale, /URL. Se non queredes que se vexa, ou tamén existe href. Vale? Nunca sei cal é cal. Unha é o texto e outra é a URL. E penso que eu sempre fago a proba porque nunca me lembro. Entón, URL directamente, fixadevos que pon pois así ese tipo de letra así como de máquina de escribir. Isto era ao revés, obviamente, porque non se acerta nunca a primeira. Vale, nese caso é un exemplo de comando que ten 2 argumentos obligatorios, vale? Entón queda o texto, non se ve a ligazón, pero al pasar por enriba sí. Hai opcións no comando hiperref, a ver se me lembro, creo que é color links,
para que as ligazóns teñan unha cor, vale? Porque senón é como que non é evidente que se non pasas por aí o rato non te das de conta de que son unha ligazón. Claro, o seguinte paso é, pero é que as cores que pon por defecto son un pouco cheesy. Se só ponen así, uns azuis moi brillantes. Bueno, isto tamén afecta, que non o dixen. O hiperlink, o hyperref, tamén fai que isto se convertan en ligazóns. Vale? Que pasa? Que son cores feas. Podémolas configurar? Sí, desde logo. Non imos perder tempo con iso, pero aproveito para promocionar a axuda de Overleaf, vale? Moitas veces, sobre todo ao principio, que paga a pena atopar unha axuda que saibamos que vai ser de calidade. As páxinas de manual de axuda de documentación de Overleaf están moitas herdadas de aquel proxecto que vos decía, de Xarelatec, e teñen moi boa calidade. Entón, eu moitas veces, cando lle quero recomendar algo a alguén, busco directamente Overleaf Links Color, por exemplo. Entón, con alta probabilidade aparece, pois, como facer hiperenlaces en Overleaf. Vale? Entón, vai vos contar o que é o paquete hiperlink que acabamos de usar, vale? Pero ademais tamén vos vai poñer exemplos de como cambiar o estilo, vale? Estilos e cores desas ligazóns. Entón, bueno, pues, por exemplo, se copiades aquí, este é un setup onde pongo color links a true, que é o mesmo que acabo de facer eu coa opción do paquete, pero ademais, pues, distintas cores que se poden usar. Aquí podes facer o mesmo que acabamos de facer na táboa, de poñer barra color, RGB e a cor que vos queirades para o tipo de... distingue distintos tipos de ligazóns e podelo configurar, vale? Entón, isto vou deixar aquí, neste caso como comentario, vale? Pero, basicamente, o truco é un xeito moi interesante de buscar cousas e buscar intentando que nos saian as páxinas de manual de Overleaf, que pouco a pouco, ademais, se van traducindo a outros idiomas. Non sei se está por aquí abaixo normalmente, sí. Esta, por exemplo, pois está en español e en portugués. Vale? Entón, bueno, pues, non. Esta en particular non. Non están todas traducidas, algunhas atoparé delas que se van traducindo pouco a pouco, pero, bueno, eso, para alumnado desta facultade preocúpame menos o tema do inglés, vale, co tema da axuda, pero quedamos aí. Entón, como deberes, despois, cando vos pasen esta URL, podedes copiar o proxecto, facer un clon do proxecto, facelo vos e probades a cambiar as cores. E se non vos sai, mandadesme un correo, Laura, non conseguir cambiar as cores, axúdame, e boto vos unha man. Bueno, vamos a meter unha imaxe, en a que non o dixo ninguén, seguro, sí, a ver, alguén por aí que quería meter unha imaxe, porque o seguinte así máis obvio. E con eso un pouco máis, vale? Bueno, quedannos as listas de cousas, que tamén facemos esas dúas cousas moi rápido, e o 80% das cousas que ides necesitar. Vanos quedar as referencias, que facemos moi rápido e o que nunca nos dá tempo é a bibliografía, que é un poquinho máis, algo un poquinho non tan inmediato. Entón, listas de cousas. Moi rápido. É un entorno. O entorno chámase itemize, vale? E cada ítem é un punto da lista. Entón, quédanos por meter, e podemos anidalas, bueno, eu metoas así como máis para dentro, pero non ten por qué, vale? A disposición do código, isto non é como esas linguaxes que importan os espazos e tal, non, vale? Simplemente o ordenados que vos querades ser. Unha figura, unha lista, referencias, vale? Moi rápido. Isto é unha lista con unha lista dentro. A ver se a topo, que non sei onde a puxen. Bueno, eso está moi ben aquí, estas flechas, se estades en Overleaf, estou aquí, lévame o PDF, que sempre me olvido. E tamén funciona ao revés. Vale, estades aquí no PDF, dadeslle para atrás e levavos a esa parte do texto. Onde estou? Aquí, vale? Esa é, además, bueno, pues vai cambiando o icono, depende do nivel, volvo para atrás e non me teño que preocupar se está usando o mesmo, vale? Todo eso se automatiza de xeito moi cómodo, vale? Por exemplo, aquí. Por exemplo, non? Para que vexades a volta ao nivel anterior.
as enumeradas, que son enumerate. Vale, porque poden ser sen numerar, pero se teñen numeración, pois son con enumerate. Vale? Así. Eso, por exemplo. E vamos a meter unha imaxe. Para meter unha imaxe necesitamos un paquete, que é o paquete que sabe cousas de imaxes, que se chama Graphics. E hai dous. Un que remata en ese, que é Legacy, non sei por que existe aínda. Os imos usar o que termina en X. Vou me ir ao fondo de todo e vou poñer Include Graphics, que esa é a miña a orde que necesito, e agora necesito pois, unha imaxe para... Ui, va, quieto. Necesito subir unha imaxe. Vale, aquí necesitamos incorporar unha imaxe. É seguro que teña algunha no temporal. Debería haber unha por aquí. Mira que ben. Vale, temos unha imaxe como parte do noso proxecto, pois xa, de feito xa vai a topar aquí, Overleaf. Vale, incluímos unha imaxe. Paquete Graphics, Include Graphics. Vale, vai a aparecer por aí. Claro, vai a aparecer pois no tamaño que é, vale? Se quero, pois non sei, poñela máis grande, podo dicirlle, pois mira, creo que sexa de ancha, non sei, a metade, 0,5 da anchura da páxina, vale? En vez de usar unha 5 centímetros, 17 centímetros. A miña recomendación é sempre que o fagades con medidas relativas, vale? Porque se cambian as marxes, tal, pois despois eso cambia automáticamente. Non sei, quero rotala, pois con un ángulo de 90 grados, por exemplo. Quero poñerlle un caption, como fixen coa táboa. Vale, pois entón tens que convertir a tua imaxe nun obxecto flotante. E para iso temos, no caso das imaxes, o figure. Vale, peguei figure, en figure. Bueno. Aquí, pois igual que antes, vale? Pois quero que a poñas aquí, ou no top, no bottom, nunha páxina especial, aquí, vale? Estaba a poñer nunha páxina como está ao final, pois vou a deixar aí. Ela soa. Xa de paso, centramos, vale? E poñemos o caption. E vai nos quedar pois aí a nosa imaxe toda chula, ademais fixadevos que agora como é unha imaxe, un obxecto pois está centrado, vale? Podemos probar rapidamente a poñer a táboa tamén nunha páxina de obxectos flotantes, entón ides ver como aparecen as dúas aí repartindo o espazo de xeito, bueno, pois agradable visualmente. Vale? E dentro de, nada, estes 2 minutos que me quedan de batería, imos poñer o último, que son as referencias. Claro, esta imaxe, bueno, a táboa de imaxes, que o sea, o índice, que é un list of figures, vale? Ese para o noso índice. Todas as cousas que teñen numeración dentro do documento, eu podo facerlles referencia, non? Entón, o típico sería, como vemos na táboa, e non quero inventarme o número, porque se cada despois meto outra, ou meto outra imaxe, ou na imaxe, bla, bla, bla. Eso quero que se cambie, que se calcule automáticamente. Bueno, pois entón o que teño que poñerlle é unha etiqueta. A etiqueta ponse con label, isto é a miña, bueno, a ñ non a vou poñer, táboa, vale? E a imaxe, voulle poñer tamén a etiqueta, pois imaxe, vale? Con label, eso non ten ningún efecto, o label non se ve, pero o label úsase para dicir ref táboa, eso vai se calcular automáticamente, ou tamén podo dicir na imaxe da páxina, page ref, imaxe, vale? Usando esa etiqueta que acabamos de crear. Entón, eso vaime axudar a que se xere automáticamente esa información, que se cambian de sitio. Claro, ademais aquí como son links todas as referencias, tamén as referencias internas son links, que tamén teñen cores horribles, neste caso. Se cambia de sitio a imaxe, da igual, vale, a etiqueta sempre me vai anclar a numeración que teña, se vai recompilar automáticamente cada vez que sexa preciso, vale? Entón, bueno, forma parte de todas esas tarefas que se poden programar e se poden automatizar
pois así sexa, non? Que para eso existe as ferramentas informáticas. Non sei se nos dá tempo algo máis rápido antes de que me morra o ordenador, pero podedes dicir, o podedes preguntar. Bueno, antes dijiste que no ibas a hacer lo de las referencias en una A bibliografía. bibliografía, É moi parecido, porque agora xa vimos como se poñen etiquetas e como se fan referencias, vale? Para facer referencia a un elemento de bibliografía, en vez de barra ref, vais a usar algo que se chama barra cite, vale? Pero aquí imos usar unha etiqueta igual. Ahora, onde poñemos esas etiquetas e onde poñemos a información de pois, os libros que consultamos e os que queremos facer referencias. Para iso, necesitamos un documento, vale? É dicir, dentro do noso proxecto, toda a información de referencia vai a estar nun arquivo diferente que llevamos chamar pois, referencias, por exemplo, referencias.bib, vale? Ese é o xeito máis potente de facelo. Claro, as referencias pois teñen un formato, é dicir, como se declarásemos un rexistro, por exemplo, pois un book ten pois un autor, non sei, que non estou inspirada, vale? Un título, pois unha editorial normalmente, vale? E a etiqueta vai aquí arriba, vale? Entón, con ese banco de datos de referencias, eu despois podo, aquí non lle chamei etiqueta, isto era mi libro, vale? Pois, da mesma maneira, todas esas referencias que estean, podo metelas aquí, vale? Entón, aparece por aí a cita, non sei onde a puxen, a lo oímos. Ah, bueno, claro, porque me falta meter a bibliografía. Vale, esta normalmente ímolo meter ao final. E metémolo, non é un table of bibliography, aquí en este caso é un bibliography, vale? E dicimoslle como se chama un ficheiro, onde está a bibliografía, vale? Referencias. Claro, en IDES que saben de LaTeX autodetectan se estamos usando bibliografía ou non, vale? Entón, bueno, aparecería aquí no final. Bueno, porque me falta, que son dúas cousas. Hai que usar o ficheiro e hai que decirlle que estilo queremos. Bibliografía style, e aquí, pois, por exemplo, alfa, ordena alfabéticamente as referencias. Vale. Bueno, vamos a pechar aquí para que se vexa un poquinho mellor. Onde estás? Aquí, sí. Ben? Entón, están aí as referencias. Neste caso, a etiqueta que lle xera é alfanumérica. Entón, onde fixen a referencia, que foi aquí no cite, neste cite mi libro, pois, que pasa que non sei onde está, o lo oímos. Que claro, está despois de todo este texto. Aquí. Sí, quedoume porque está este blind text, isto o que quería para que se vise mellor era poñelo aquí, despois de este texto pequeno, queda un poquinho mellor que non hai todo. Aquí era o que estaba esperando velo aquí e o puxera máis abaixo. Vale, en vez de alfanumérico, é certo que en informática para nós é moito máis habitual unsorted, por exemplo, creo que estas son etiquetas numéricas. De novo, que estilos hai? Overleaf, estilos, bibliografía, porque hai un montón, vale? Hai de IEcubo, hai as normas APA, que se cadra vos sonan, vale? Quedaron as imaxes despois da bibliografía. Se non queremos que faga iso, normalmente a bibliografía sí que nos interesa que vaya de último, podemos poñer un clear page, que é como decir, vale, vamos limpar todo o que queda pendente, ímolo meter aquí, facemos como unha páxina nova co que ven despois. Son un pouco, non sempre forza unha páxina en blanco, pero se non me gusta chamarle como que forzamos unha páxina,